dicir o señor Pazos, por alusións, como suele decir nestes casos, que eu non milito en ningún partido político. Por se lle queda algún tipo de dúbida, teño as miñas ideas políticas como todo o mundo, pero non milito, e se quere investigar, investigue, non milito en ningún partido político. Son a presidenta de Pediatras e Matronas xa, de feito. Con referencia a que vostedes están aí cando se lles fai falta, disculpe, señor Comesaña, pero cando intentamos contactar con vostede, nos dixo que nos daba cita, non a la deu, levamos máis de 2 anos esperando, e xente do seu propio partido falou con vostede para que nos recibira e non nos recibiu tampouco. Con respecto a si está mal redactado, o sinto moito, o redactou un abogado, pero fíxese, é que aquí nas plataformas facemos todo de forma altruista. Non nos cobrou nada, nos non temos cartos para pagarlle eso, igual que cando recollemos senaturas pola calle, non estamos cobrando por facelo. Sin embargo, vostedes sí que están cobrando por facer un traballo que deberían de facer. Que recordo que teñen competencia propia en materia de sanidade, porque vostede me fala de datos, España, non sei que, non sei canto, vale. Teñen competencia propia en materia de sanidade, teñen que exercela. E cando me dá datos, eu non veño a falar de datos, eu veño a falar de persoas. Eu vivo en Galicia, e eu isto non mo invento. Cando vou a pediatra da miña filla e non teño pediatra, non a teño. Digan vostedes o que digan. Cando vou ao concello veciño e non hai pediatra tampouco, non hai. Cando en épocas estivales de verán, cando os médicos collen, os médicos de cabeceira, médicos de familia, collen vacacións e resulta que no, donde había 2 ou 3 hai un solo e teño que esperar 15 ou 20 días por unha cita, sinto moito, pero non me estou inventando nada. Non lle darei datos, é verdade que non teño acceso a eles. De feito, hai moitos que non están publicados, pero non me estou inventando nada. E quería facer unha mención especial, que se me olvidou antes, e isto sí que non quero que quede. Vostedes saben que hai nenos e nenas con necesidades especiais. Eses nenos e nenas con necesidades especiais, vou a poñer un exemplo, os nenos e nenas que teñen autismo, que de cada vez os atenda un profesional distinto, para eles supón un estrés. Porque supón para a miña filla que por sorte non ten necesidades especiais. Porque a primeira vez que atendeu un puricultor e non a súa pediatra que a estaba atendendo dende o nacemento, me dixo que por qué. E que lle respondo a miña filla? Que lle digo, bueno, pois non sei, pregúntalle ao señor Pazos, ao señor Comesaña, ao señor Rueda, bueno, pois non sei, porque son vostedes que me están facendo esta xestión. Por outro lado, sí que é verdade que eu sinto, Julio, non coincido contigo, nin coincido tampouco con Ana, perdonade, pero que eu sí que non entendo que isto nos aprobe hoxe aquí. Non entendo. O sea, non estamos faltando respeto a ninguén. Simplemente estamos evidenciando unhas carencias. Entonces, o feito de non aprobalo, desde o meu punto de vista, é un alter ego que teñen vostedes porque non queren recoñecer errores, porque según o que acaba de falar vostede, está todo estupendo e maravilloso, e non é real que todos te ven. Cando me fala, se lle comento algún caso de deviación a privada, llevo a decir que hai un home de Carnota, que ademais foi un que conseguiu a unidade de diálise para o Hospital Comarcal de C, que non a tiña, sí que se negou a que o derivaran para unha consulta, unha especialidade que tiña a privada. Él é unha persona que ten necesidades especiais tamén. E entonces, perdón? Que primaria? Non dialogue. Ah, perdón, vale, non sabía. Vale, bueno, perdón, eu tampouco sabía, verdade. Entonces, este home, sí, aquí estamos falando de primaria, é verdade, estamos falando de primaria, pero tamén estamos falando de hospitais, etcétera, e da sanidade galega. E este home, como usted decía, que non encontrou unha derivación, sí o derivaron e dixo que non quería ir a privada, polo tanto, tuvo que esperar unha lista de espera máis grande. Bueno, eu volvo a repetir, como dixen ao principio, que isto non é en contra de ninguén, sino a favor de todos. Se na forma non somos extremadamente correctos, é porque somos cidadáns e xente da pé, non lle podemos pagar a un super equipo de letrados para que nos faga unha super lei, seguramente vostedes sí, e ademais é que non é o noso traballo. O traballo de facer ben as cousas é de quen goberna, non de quen está exixindo un dereito, porque os dereitos non se piden, os dereitos se exixen, e o dereito a sanidade é un dereito de todos e todas as galegas. Moitas gracias. Gracias.